que estou un pouco navideña, pero é normal. Xa estamos no Nadal. Por fin se acaba a escola. Tanto os profesores como as rapaces estamos en folla. E xa non podemos esperar máis. Imos bailar e cantar dende os máis pequeniños ata os maiores. Teñades as palomitas e as cámaras a man ou non, que de comer o festival.
Somos uns artistas, servos de París, fixemos unha orquestra e somos así.
Silencio. Xa sabemos, vamos alá. Un forte aplauso. Gracias.
Sabut. Baixa os pés aí, baixa os pés.
cantando Silent Night e Ana igual por ti. Un fuerte aplauso para ella. Oh